¿Qué tal? De novo, saúdos, moi boas tardes. Estamos ca charla habitual na radio e na televisión de Cerceda, nos medios de comunicación locais, co alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, que xa está aquí con nós, pero de novo, como nos últimos días, con certa presa, porque a súa axenda pois impide estar con un pouco máis de calma, pero imos a intentar falar de temas que evidentemente lle interesen a todos vostedes. Alcalde, que tal? Bo día. Hola, bo día, que tal? Bueno, da axenda xa non lle falo nada, non? Está moi apretada. Casi sempre, xa sabemos como é isto, non? Hai que atender todo tipo de circunstancias e así é a política. A política é unha actividade moi intensa, pero o importante ao final é que che guste, non? Se a parte se che dá ben, que iso é algo que non ten que valorar a propia persoa, senón que o ten que valorar o povo, mellor aínda. Pero cando disfrutas e cando gozas co que faz, lévase moito mellor. Como di o refrán, e a sarna con gusto non pica. Isto é o mesmo, non? E nós disfrutamos do noso traballo e, polo tanto, non podemos queixarnos máis que nada porque ninguén nos obriga a estar aquí. Normalmente en política é todo o contrario. Ainda hai xente que se poidera, pois, te quitaría de onde estás, non? Polo tanto, non cabe lugar a queixarse. Estamos onde queremos estar e facendo o que queremos facer, co cal, nese sentido, moi satisfeitos. Ben, pois imos a falar de temas, alcalde, que esperemos que nos dé tempo a abordar todos os que teño aquí de xente que nos consulta ou que nos di ou nos pregunta. En este caso, sí nos interesa a transición xusta, porque é moi importante para Cerceda, estamos todos pendentes de que se vaya facendo unha realidade de todos os proxectos, todas as ideas que se están facendo. Como estamos na actualidade con este tema, alcalde? Con respecto ás axudas públicas, se houve a nova estes días, a resolución de momento provisional e desta convocatoria coubera de cara a infraestructuras, na cal, pois, nos percibimos a axuda para dous dos proxectos, non? Somos o Concello de Galicia que vai recibir maior investimento, está nunha fase de alegacións, co cal isto, como antes dicía, é provisional, pero temos os 1,2 millóns de euros, por un lado, dedicado, pois, a medida de eficiencia energética e de aforro na zona do parque acuático, que é unha medida que vai consistir en 448 módulos fotovoltaicos, na cal vai haber 48 tubos de vacío, e que consiste, en definitiva, en causar un aforro na propia instalación, non? Hai que darse conta que o parque acuático, tal e como están as cousas hoxendía, gasta 40.000 euros de luz no verán. Agardamos que isto que supoña un aforro de 32.000 euros, e a parte que supoña unha mellora térmica, se ben non podemos pasar dos 29 grados, non? Con respecto á consistencia do proxecto, é finalista, non é un primeiro plazo, unha das, digamos que, exixencias da convocatoria era que os proxectos foran finalistas, que non foran unha fase, co cal todo está aí metido e incluído. Despois, o propio feito de que nos concedan a axuda, pois, é unha garantía sobre a estabilidade e sobre a seriedade do anteproxecto, teño que puntualizar, porque o proxecto definitivo indo hai que redactar agora no proceso que ven, para o cal tamén hai unha financiación a parte, e despois isto acabase enmarcando na estrategia que ten o propio Concello, non? É unha iniciativa estratégica máis que vai en consonancia co que ven a ser a rehabilitación energética do Museo do Moucho, outras actuacións semellantes noutras zonas, o cambio de iluminación a LED nas distintas parroquias, que de momento xa se estableciu totalmente en Xasteda, nunha boa medida tamén na Baixa de Cerceda, e son proxectos e iniciativas que seguimos presentando a outras convocatorias, non? Nesa búsqueda do que ven a ser a financiación de Europa, que ven orientada sobre todo ao que é a Axenda 2030, pois nos tratamos sempre de vencellar ao Concello, non? Evidentemente, se houbera fondos, pois, para facer outro tipo de actuacións, para colocar novas atraccións, pois, nos tamén iríamos a eles. Pero a Axenda 2030 e as axudas europeas son moi claras. Van hacia a digitalización, van hacia o sostible, van hacia a eficiencia energética, e aí é onde nos enmarcamos, e desde logo, pois, o anteproxecto foi bendecido porque recibe unha subvención e pasou por unha comisión técnica para valorar as garantías e a seriedade que ten o mesmo. Despois, por outro lado, está tamén unha subvención que vamos a recibir de 500.000 euros, medio millón de euros, orientado ao paseo fluvial do río Cabancos. Vai haber aí unhas renovacións, unhas reparacións na sinaléctrica, nos distintos elementos, tirolinas, pontes,
Despois vais estender ata a carretera que conecta Cerceda con Xesteda, que é unha estrada da Diputación, e vais a crear unha nova área recreativa na zona verde. Na zona verde, finalizando xa o polígono, hacia a zona da estación Cerceda Queixas, ali nunha zona verde vais instalar unha nova área recreativa. Non é un fito menor todo isto, porque hai que darse conta que de arredor está o parque acuático, está o xardín botánico, e un paseo fluvial cunha imaxe potente acaba conectando coa vía verde, na que pa máis inri, pois neste mes, ou en todo caso no mes que ven, se iniciará a actividade do albergue, que saiu a concesión, no cal xa se está estudando facer aí un centro de BTT, vai ter cociña, e agardamos pois que teña moitísima actividade. Un pouco para conectar todo iso, para vertebrar todo iso, pois foi a nosa idea tamén de meter este proxecto en favor do paseo fluvial do río Cabancos, que tamén foi bendecido e ben aceptado pola Comisión Técnica do Ministerio de Transición Ecolóxica, que decidiron darnos a axuda e que efectivamente pois nos coloca nunha situación tan privilexiada como ser o primeiro concello en axudas da transición ecolóxica neste momento con respecto a esta convocatoria en Galicia. Por riba das Pontes, porque as Pontes está metida nos convenios de transición xusta, 14 concellos naquela zona, 5 concellos nesta, pero dos 19 concellos, nos, a documentación que presentamos foi, de algún modo, a que acabou acadando unha maior cantidade de investimento. Non? En ese sentido, estamos moi satisfeitos coa prudencia de que isto está pasando neste momento por unha fase de alegacións, por unha fase de reclamacións, e, polo tanto, cabe esperar que ainda poderá haber algunha modificación. Son axudas que salen a distintas zonas vencelladas á transición xusta por toda España. Competimos entre máis de 100 concellos en todo o territorio estatal, pero, en todo caso, nós estamos confiados, máis que nada, porque os proxectos estaban moi ben redactados, traballouse moi intensamente neles, son finalistas e temos unhas grandes esperanzas con respecto a eles de que lle van a dar un novo impulso á zona e, en definitiva, un novo impulso ao noso concello. Dentro da sostenibilidade, dentro da eficiencia enerxética, tamén se pode incluir pois a planta, por exemplo, de biodiesel, que aí había unha feita no polígono, non sei se iso pode incluirse algo, ou hai algún proxecto, algunha iniciativa? Esa planta foi adquirida por un grupo catalán. O que se agarda é que nun ano este en funcionamento. Neste momento, pois, xa se está tramitando a licencia, xa se están facendo traballos de valoración da propia industria, porque, lóxicamente, as máquinas que vayan para ali pois non son compradas en serie, nin son producidas en serie, teñen que adaptarse á propia instalación, e aí sí que se vai a retomar con un grupo catalán a fabricación a partir de aceites de biodiesel, non? Que é algo que se enmarca na transición ecolóxica, é algo que vai orientado, por suposto, pois a todo o que ten que ver co que se está movendo neste momento, non? Co que antes comentaba, coa Axenda 2030, coa sostibilidade, coa eficiencia enerxética. Hai que darse conta que aquí vai haber unha mesa da transición ecolóxica durante o mes de marzo, que ten esa parte importante, que é a nivel público, que desde logo xa nos gardamos de ter boa ansia dentro das administracións públicas, pero tamén esa parte de axudas privadas para impulsar proxectos deste tipo. Aí vai haber un impacto importante, non masivo, pero sí importante tamén a nivel de emprego, no polígono do Acevedo, e nese sentido estamos igualmente moi satisfeitos. E despois, con todo o que ten que ver coa reducción de emisións de CO2, coa eficiencia enerxética, o termo tan repetido hoxe por min aquí, tamén está a senda pionil de Xermar, que presentamos no seu día unha convocatoria do 25.000 e que será financiada. Ten un proxecto de máis de 700.000 euros, é unha senda que vai ter un ancho de 2,02 metros, que vai ir pola marxa esquerda, indo da estrada de Ribasoutas hacia a Silva, e conectará Ribasoutas e Xermar nunha longitude de 1.780 metros. Non? Acaba redundando na nosa política de conectar núcleos dun xeito seguro. E tamén aí, unha vez máis, a nosa documentación foi ben aceptada, unha vez máis concederonos a axuda,
é algo que nos fai moi felices. Eu saco un dato que é moi significativo. Pese á situación económica, pese á situación social, nos últimos 2 anos e medio, a inversión do Concello de Cerceda, as facturas pagadas sitúanse xa en torno aos 5 millóns de euros. Pero é que neste momento, para o corto e medio prazo, temos xa pechado para facer 5 millóns de euros, dos cales máis dun millón está neste momento xa nunha fase moi avanzada de contratación ou obras xa contratadas que comezarán nas próximas semanas, non? Pero iso no contexto económico no cal nos atopamos para un concello do noso peso demográfico, pois denota un traballo moi importante e estamos moi felices de que así sexa. Ben, pois continuamos co alcalde de Cerceda na radio e na televisión municipal. Agora, alcalde, pois non abandonamos esa zona, non abandonamos os proxectos de algunha maneira que están levando a cabo, pois non só para pois unha posta en valor do concello en xeral, sino que vostede di, non? Pois unha mellor calidade de vida. Estamos falando da Vía Verde esta semana. Vostede tivo unha reunión na Diputación ou a través da Diputación cos diferentes alcaldes. A Vía Verde xa é unha realidade, xa tivemos oportunidade de inaugurala, de circular con ela, moita xente o está utilizando, pero quedaba aí algúns flecos pendentes, sobre todo vostede falou agora do albergue, pero tamén da súa ampliación, do seu remate ata Santiago. Non sei isto como está. Efectivamente, esta semana, por parte da Deputación, pero foi no Pazo de Raxoi, no Concello de Santiago, houbo a presentación do Plan de Sostibilidade Turística que se vai orientar á Vía Verde, non? Son uns plans que veñen financiados polo Goberno Central e, a parte, pois, sale a licitación unha parte que quedaba pendente para conectar a zona da Vía Verde en Sigüeiro, o seu remate neste momento, con Santiago de Compostela, que ese é o obxectivo final e definitivo que había xa dende un primeiro momento, non? A Vía Verde non ten sentido se non conecta con Santiago de Compostela. Creo que Santiago de Compostela, no seu día, o seu alcalde, Bugallo, e incluso predecesores, pois tiveron a paciencia suficiente para esperar a que se desenvolvera o proxecto nos 4 concellos colindantes que veñen a ser Oroso, Tordoia, Ordes e Cerceda, e agora tócalles a eles nun proxecto de 1.400.000 euros, e nós estamos moi satisfeitos nese sentido, pero sempre insistimos en que a promoción vai ser moi importante, de aí a importancia da constitución da Asociación de Concellos da Vía Verde para a cal, desde logo, se a xente do albergue que saíu a concesión e que no seu momento esa información non existía, está de acordo, pois eu estaría encantado de que sexa sede da propia Asociación de Concellos da Vía Verde e faremos toda a presión que nós podemos facer nese sentido, non? Pero, ao final, a promoción, que para cada evento cultural, que para cada evento deportivo da zona se vai mencionando a Vía Verde para ilo inserindo nas mentes das persoas, porque ao final a promoción turística é algo moi semellante ao marketing, vai ser unha parte moi importante. E despois, de cara ao futuro, que a min cónstame que tanto José Manuel Varela na Laracha como José Ramón Riobó en Culleredo teñen interese en que se desenvolva a Vía Verde hacia os seus territorios, pois, por suposto, nós apostaremos por iso. Isto é unha gran oportunidade, isto é un gran recurso xa a día de hoxe, xa hai quen me reporta que, desde logo, na situación que está dos albores, que ao final son os albores do propio proxecto, xa hai moitísima xente percorrendo a Vía Verde. Con todo, o gran desenvolvemento, o gran triunfo, a gran vitoria será o día que se conecte directamente, sen tránsito motorizado, Santiago de Compostela e a Coruña. Aí estaremos no medio dunha oportunidade importantísima, non? Pero ao final a nosa felicidade co noso concello non depende só dese recurso, senón que ten outros moitos. Nós o que intentamos é darlle, por suposto, un lavado de cara, nese sentido tamén o almacén da DIF que está cedido, pois trataremos de a medio prazo habilitalo para que teña unha boa imaxe, e o mesmo facemos co paseo fluvial, como antes comentei, de aí que o metemos nesta convocatoria de transición xusta. É o mesmo facemos co albergue cando sacamos a concesión, que estamos absolutamente convencidos de que vai a cobrar un gran valor, quizais non só como albergue, pero sí no sentido de ser unha parada importante. Se o traballan ben, que eu teño confianza en que a xente seria, e se o vai facer, vai ser unha gran oportunidade para o territorio tamén. Ben, alcalde, agora falamos de outras obras que quizá non teñen a mesma magnitude, pero si son importantes para as veciñas. Falamos, por exemplo, obras do POS, as últimas que se meteron para 2023, que hai que lembrar que cando decimos 2023, vostede xa o recalcou, ata o ano que ven seguramente non sexa unha realidade. Pero hai unha delas que me gustaría recalcar porque é a depuradora de Meirama, que xa
hai unha demanda de fai bastantes anos, parece ser que sí, xa está metida aí, ¿no? Xa hai unha realidade, si ten algo que decir, si realmente esa depuradora é o que buscábamos. Se lle fago así a man e penso nas cinco obras máis relevantes que houve de cara ao futuro que había que aprobar sí ou sí, unha delas é a depuradora de Meirama, sen dúbida, non? No seu día intentouse que financiaran proxectos por parte da Xunta de Galicia, a Xunta de Galicia leva declarado por parte da súa conselleira en infraestructuras, Etel Vázquez, que non fai obras de saneamento aos concellos, e nós finalmente, con recursos propios, neste caso, orientándonos ao plan de obras e servicios da Deputación, vamos a dar adiante con un proxecto de 168.000 euros que leva inserido tamén a conexión e hacia a zona do cruce do Bar Rodríguez, non? E despois, lóxicamente, haberá que continuar conectando. Hai que incidir en varias cousas, non? Eu, o outro día saiu un dato no pleno que non é certo. Eu xa dixen no seu momento que era unha depuradora orientada a máis habitantes, a depuradora non está orientada a 150 habitantes, está orientada a 250 habitantes. Hai que darse conta que en Meirama hai 300 e pico habitantes. Pero de aí a que se poida conectar todos, pois hai unha distancia moi grande, non? Co cal, o noso temor é que a depuradora de momento sexa máis ambiciosa do que debería ser, por un motivo, porque as depuradoras se non teñen unha carga orgánica precisa, se non teñen a carga orgánica necesaria, non traballan correctamente. Co cal, nese sentido, pois, se alguna preocupación temos, é que sexa unha depuradora demasiado grande e demasiado ambiciosa para este momento, non? Porque outros proxectos que había noutro momento eran tamén para darlle cobertura a outras zonas de outras parroquias. En todo caso, a depuradora é ampliable modularmente. Está feita a través de módulos, co cal se en algún día hai un impulso demográfico, hai moito nacemento, ven unha gran inmigración para Meirama, que agardemos que sexa así, e desde logo se seguimos traballando, non o descartamos en absoluto, porque eu non teño dúbida de que este concello vai a pegar un impulso demográfico orientado urbanísticamente e aproveitando o impulso industrial que está aí pois á beira da esquina, pero dito iso, salvo que haxa pois ese impulso, de momento vai cubrir con garantías e sobradamente a cantidade de vivendas que se poden conectar. Despois, outra das obras que vai no POS é a conexión ao Boedo, con cunetas de formigón, con conexión de auga municipal, e mellorar, lóxicamente, o firme, que ten moitísima necesidade. Xa dixen que era moi probable que antes disso que fagamos unha actuación no Boedo simplemente para corrixir o firme, porque ten moita falta e así o sabemos. Despois, a conexión de saneamento de Ribasoutas e tamén a obra de pluviais no Brazal de Baixo. Iso é no que vai no plan de obras e servicios, deixando a un lado o complementario. No que é o plan de obras e servicios orientado ao benestar social, temos tres actuacións metidas: servizo de axuda no fogar de para persoas dependentes 40.000 euros, despois a eliminación de barreiras arquitectónicas e tamén terapias para nenos e nenas con diversidade funcional, non? Que nese sentido, pois, nós tamén sempre reivindicamos a importancia do social. Eu sei que as obras lucen moito, pero estar preto da xente, ter corazóns próximos, tamén nos parece tremendamente relevante. Dito iso, nós neste tempo, todo aquilo que estaba sempre un pouco na mente das persoas, acceso ao colexio, a obra da Sobra da Fonte, que agora vai comezar a xiña, ese acceso ao Boedo, que estaba nunha situación moi mellorable, sigue estando, e a depuradora de Meirama, distintas necesidades e distintas demandas, fomos sempre introducindoas, non? Meténdoas na nosa xestión, para ir cubrindo todo cos recursos que temos a disposición, que lóxicamente son limitados e oxalá foran moito máis, se ben é certo que tampouco nos vai mal de todo nese sentido, pero iso require un traballo moi importante, non? Eu sempre digo que todo mundo, veciños, equipo do goberno, e pensa sempre ali onde hai que gastar os cartos, pero hai un traballo moi importante, moi escuro, que leva moitísimas horas, que é poder obter os recursos para nun mundo como que temos agora mesmo, coa alza que houve do IPC, cos prezos da enerxía, cos prezos das suministracións, poder seguir facendo actuacións a prol dos veciños, é algo importante, é un traballo que non sempre se ve, pero é quizás das cuestións de máis relevancia á hora de xestionar municipalmente. E despois,
Non sei que querías preguntar. Sí, siga, siga. Despois hai outras zonas nas Caldes tamén, e unha vez que fomos tendo a posibilidade, pois xa empezamos a xestionar cousas, é un caso claro, é o Lago das Encrobas. Nada, simplemente quería matizarlle, porque cando vostede falaba de todo eso, supoño que tamén se estará dando conta, vostede que de alguma maneira está aterrizando na xestión, nos trámites burocráticos, na burocracia en xeral que fan que sexa a veces desesperante, non? Bueno, eu son moi anti-burocracia, non? Se me permite a expresión, ata diría burrocracia, nun tono de broma, pero non vai orientado a ninguén en particular, pero sí ao sistema en sí. A burocracia alimentase a sí mesma. Evidentemente, pois, cando hai moitísimos postos, hai que firmar máis e hai que tramitar máis, porque aos postos hai que darlle un sentido. Entón, o político sempre ten que ser a vontade, ten que ser ese empuxe, ten que ser esa forza. Moitas veces, pois, poñendo un pouco contra as cordas a propia estabilidade da burocracia, porque se ao final nós somos plenamente mansos e nos comportáramos sempre como un burócrata, as cousas non avanzarían, non? Dito eso, tamén é importante que haxe un equilibrio, porque se os políticos nos deixaran facer todo o canto queremos facer sen burocracia, isto acabaría sendo a lei da selva e acabaría sendo un caos. Que pasa? Que en moitos entes, ao final, a burocracia acaba comendo a política. Aí hai un caso claro, a Deputación Provincial da Coruña. Porque, como ao final, a xente que está en política, cando está na Deputación, pois non é elección directa. Evidentemente, ou se mañá son diputado, pois é probable que despois do lunes, do martes, do mércores e do xoves, preocupándome polas cuestións da Cerceda, que son de elección directa, e nas cales, pois, lóxicamente, hai que ter unha tensión coa burocracia, como antes decía, pois probablemente o venres, cando acabas aterrizando na Deputación, pois xa non tens tampouco a mesma forza para pelear por unha cuestión que ten que ver con Vimianzo, que ten que ver con Boiro, ou que ten que ver coa Laracha, non? Entón, pois, ante esa indiferencia, pois medra a burocracia. A indiferencia duns sempre causa, pois, bueno, o desenvolvemento de outros. Esa é unha crítica que fago moi, moi a miúdo, porque non é que sea antiburocracia, pero sí creo que en España a burocracia está sobredimensionada e hai estudos que establecen que a burocracia ralentiza a economía en España arredor dun 20%. E iso non é culpa activa dos políticos, sí pode ser culpa do pasatismo que houve en certos momentos de deixar medrar esa burocracia, non? Iso é o que explica, por exemplo, o que antes dicías, as obras aprobadas no POS neste 2023 van a executarse, se todo vai ben, a mediados do ano que ven. Ou quizás un pouquinho antes. Iso se todo vai ben. Que non haxa que facer esperas exageradas por informes da DIF, por informes de Augas de Galicia, que ás veces é habitual que iso ocorra tamén, é simplemente porque os papeles teñen que pasar por moita xente e despois tamén, lóxicamente, ten que haber uns filtros e unhas garantías, algo que entendo plenamente. Despois, cando falábamos do pleno, tamén me gustaría destacar a inclusión no inventario de propiedades dunha parcela que vai a permitir arranxar o campo do San Martiño, facer as novas gradas, os novos bestiarios, o novo bochinche, mellorar, por suposto, inda que non teña que ver con esa parcela, o césped, que é unha nominativa que nos concediu a Deputación Provincial da Coruña, moi cuantiosa, de máis de 300.000 €, e se non hai inconveniente, pois en moi breve prazo firmaremos o convenio, que ao final vai ser o detonante para que poidamos contratar esa obra tan esperada, que é unha obra do ámbito deportivo, na cal temos posto moito esforzo, ao igual que tamén desenvolveremos outras no ámbito deportivo, e moi concretamente, por suposto, no ámbito do fútbol. Ben, pois deso teremos tempo a falar, alcalde, xa rematamos, porque vostede antes nomeaba o Lago das Encrobas. Vostede abriu, bueno, o seu grupo de goberno, un estudio consultivo para saber do uso futuro do Lago das Encrobas. Non sei como está isto, evidentemente xa estaban aparecendo novedades, non? Agardamos en breve poder pasar un dossier, publicar un dossier, un pouco cos usos, non? Houve distintas iniciativas privadas da Federación Galega de Remo, de consultoras turísticas que nos achegaron as súas ideas, porque, lóxicamente, máis alá de nós, pois, moita xente pode aportar ideas moi positivas, e a hora de ordenar eses usos, toda esa demanda que nos chegaba, pois o ideal é desenvolver un plan especial urbanístico, porque, ademais, vai lle dar ao Concello un 10% do terreo para poder desenvolver actividades en favor do interese público, non? Porque, ao final, o Concello é o garante dese interese público. É interesante o feito de que, a nivel privado, pois vai se desenvolver
un curso entre o 3 e o 5 de marzo de navegación que vai iniciar pois, a navegación xa Curioso. Propiamente dita no lago das Encrobas, e ti imagínate cando ese tipo de actividades, como antes falaba, o de remo, tirolina, rocódromo, na torre de control, distintas actividades que se irán incluindo nese plan para o desenvolvemento futuro, estean pois plenamente instauradas e haxa esa habilitación urbanística que permita pois facer ali un entramado, pois o futuro que se abre é, por suposto, moi ilusionante, non? Parte do futuro da Cerceda pivota, por suposto, sobre o lago, se ben é certo que o Concello de Cerceda ten moita diversidade e non depende dun recurso por si só. O Concello de Cerceda ten moitísimas potencialidades, ten moitos polos de atracción de distintos eidos, tanto turísticos e lúdicos, como tamén industriais, pero o Lago das Encrobas é, por suposto, un recurso no cal ata agora non se puido traballar no sentido que o estamos facendo, porque o uso mineiro da zona non estaba desafectado. E, polo tanto, pois, non se podía facer ese traballo urbanístico porque era unha zona mineira. E ata o 2022, moi avanzado, foi unha zona mineira. Despois, con todo o que ten que ver coa transición xusta, que non deixa de ser un eido alleo a isto, pois haberá, o que decía antes, pois unha charla, unha convocatoria, unha xornada orientada á transición xusta para particulares e administracións públicas, pero, por suposto, moi orientada para particulares, en marzo, para, ¿no? Efectivamente, para que poidan aproveitar esas oportunidades. O plan especial pois seguirá dando pasos en firme, estamos absolutamente convencidos e moi ilusionados co futuro que aí se está vertebrando, non? Pouco a pouco, porque é o que decía antes, as tramitacións levan o seu tempo, pero si moi ilusionados e en todos os asuntos imos sempre avanzando, nuns con máis dificultade e noutras con menos, pero moitas veces é por causas alleas a nós. E aquí seguiremos a ver esos avances e seguiremos insistindo e falando deles, alcalde. Pois con isto damos rematado. Non sei se o final quere decir algo, porque evidentemente agora chega a época do Antroido, hai un día festivo aí polo medio no noso concello, non sei se para despedir quere decirlle algo aos veciños. Desexarlles un feliz Antroido. Lóxicamente que teñan cuidado coas filloas e coas orellas, porque moitas veces estamos preocupados por aquilo que inxerimos no Nadal, pero as fariñas que inserimos no Antroido tamén son tremendamente prejudiciais, pero a vida hai que disfrutala. Como na política, como na xestión do concello, hai que ter un equilibrio. Lóxicamente, hai que cuidarse, pero tamén hai que disfrutar, non? Eu recordo nunha ocasión que había un estudio que decía que sendo vegetariano absolutamente podías vivir moitos máis anos. Decíamos, por que non te faz vegetariano? Decíame unha persona. Eu comentáballe, pero con que calidade de vida? Porque se non podo comer unha chuleta cando podo, tamén é un problema, non? Polo tanto, hai que ter un equilibrio, hai que disfrutar a vida, pensar que hai un mañá, pero non olvidarse tamén que hai un hoxe que nunca máis o imos a ter diante. Moi ben, alcalde, pois moitas gracias e quedamos para vindeira semana, se pode ser. Bo día. A todos vostedes tamén, gracias por estar aí. Saúdos e moi boas tardes.